de aquelas persoas que deben erguerse cada mañá con frío, con calor, con sol, con vento, con choiva, en traballos durísimos onde arriscan as súas vidas para darlle comer á súa familia. Seguen sendo os heróis e as heroínas dos nosos días. Non está ben, señora conselleira, que diga que unha mariscadora gaña máis que vostede.